Onde madrugaron os Reis Magos foi en Carballedo. A súa visita á capitalidade municipal celebrouse o domingo cando as súas maxestades apareceron durante a Festa de Reis no Salón de Actos da Casa Consistorial. Alí agardábanos decenas de rapaces e algúns acompañantes que non quixeron perder o espectáculo de contacontos familiar titulado As Tres Raíñas Magas. A compañía Teatro de Marionetas Trécola foi a encargada de regalar estes momentos antes da chegada da Maxa dende Oriente. Despois si chegaron Melchor, Gaspar e Baltasar. Pasadas as 6 da tarde desataron un gran aplauso do público para pasar a realizar unha recepción na que todos os nenos tiveron a súa oportunidade. Moitos deles aproveitaron para chegarlle as súas cartas cargadas de ilusión e para charlar un rato cos reis un ano máis. Todos levaron o seu agasallo e esta noite soñarán probablemente con estes momentos. Thank you.